Hoxe imos a viaxar ao Gran Fondo Ézaro. Dende o primeiro ano que se celebra esta marcha cicloturista, estamos asistindo continuamente, participando coa bicicleta, e o ano pasado ese intento fallido de viaxar coa eléctrica, faltando 25 km, o sensor que lle dá a señal descolocouse. Eu, como non coñecía nada do tema, pois non me quedou máis remedio que subir o Ézaro sin esa asistencia. Este ano, por fin, puden facelo con asistencia e, bueno, foi unha experiencia super agradable. Especial mención para os compañeros estradenses Alex Marque, Juan Carlos Pintor, Gonzalo Piñeiro, Javier Martínez, Jorge Duarte. Foron a avanzadilla dos estradenses neste Ézaro, e tamén para os compañeros da Peña Ciclista Bike Estrada, Delio Vidal, Licho, Guillermo, Román e Balea, o presidente, que este ano por fin poden gozar da súa compañía durante gran parte do percorrido. A marcha saiu ás 9 da mañá, puntual, con Purito Rodríguez como invitado especial e a recente campeona de España de contrarreloxo júnior, a compostelana Alejandra Neira. A primeira hora da mañán o tempo ainda se mantivo bastante ben, parecía que non iba a facer calor. Aproximadamente no quilómetro 20 empezou unha chuvisca que, bueno, suficiente para mollarnos, para refrescarnos, para non pasar calor, e acompañounos durante bastantes kilómetros, polo menos hasta o primeiro avituallamento. Este ano, por fin, poden gozar do Gran Fondo Ézaro en plenitude. Non solamente fixándome na estrada, mirando a ver cando empezaba a curva ou cando remataba esa reta interminable, ou cando remataba aquela subida que nos facía botar a lingua fora e minaba as nosas portas por completo pouco antes xa de empezar o alto da Ruña. A Ruña este ano foi determinante, foi a que marcou as diferencias entre as cabezas do grupo e os derradeiros clasificados. Abriuse moito máis esta brecha para chegar ao fondo da cascada do Ézaro e iniciar a subida hasta o mirador, onde se marcaron esas diferencias que se foron agudizando dende o alto da Ruña. Unha vez que chegas á cascada do Ézaro e enfilas os últimos 2 km, o quilómetro 800 de subida hasta o mirador, chega a tan temida curva de cemento que este ano por fin puiden facer sin axuda exterior, e que gracias a esa asistencia eléctrica non tiven necesidade de botar o pé a terra como os anos anteriores. Si houve xente que si botou o pé a terra, evidentemente, aproximadamente un 20% dos que acaban subindo o Ézaro, e despois tamén houve o clásico compañeiro, sin darse conta de que estaba en plato, subeu esa costa co maior esforzo posible, pero non necesitou botar o pé a terra. Esperamos que disfrutado desta viaxe como sempre, e esperamos ansiosos tamén a chegada do Ézaro 2023.